Que tal? Bo día, benvidas, benvidos a unha nova edición de 0 a 100. Estamos en Vigo, no IES Santomé de Freixeiro, aquí en plena Gran Vía, e hoxe imos ter en de 0 a 100 este programa que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación, pois un exemplo de que a investigación cumple un papel determinante na sociedade. As tres mulleres que hoxe nos van a acompañar detectaron a necesidade de plantexar unha alternativa aos herbicidas tradicionais. E hoxe, unha década despois, ou incluso máis, 15 anos despois, veñen de patentar un sistema natural que é capaz non só de acabar coas malas ervas, senón que mesmo é quen de mellorar a calidade dos solos. Vamos a darlles a benvida, podemos darlles tamén un aplauso ás investigadoras Nuria Pedrol, Carolina González e María Pardo. Benvidas a de 0 a 100. Dicía un pouco fora de micro cando falaba con estes rapaces que están pois nese trance un pouco polo que pasamos todos, pero que sempre a un lle revolve un pouco o estómago, que é o bacharelato, a selectividade e tal, que neste programa doitamos traer exemplos próximos, e eles están pois, na rama de ciencias, que sirvan un pouco de inspiración de cara ao futuro, ¿no? Precisamente, como hoxe volvedes ao Insti, vou vos pedir como ese exercizo, ¿no? de botar nada, uns aniños atrás, non moitos, e que lles expliquedes un pouquiño donde comeza a vosa paixón pola bioloxía, porque as tres sodes biólogas e investigadoras, non? Entón, bueno, podemos empezar así por aquí, despois seguir, así que nada, Carolina, se nos queres dicirte un pouco esa nena que acaba de en bióloga, cando queiras. Pois, no meu caso, comezou máis ou menos cos 14, 15 anos, en primeiro, segundo de BUP, eu fixen BUP, fun o último COU, e aí eu penso que surdiu primeiro a idea. A idea, eu quería aportar algo á sociedade, poñer o meu granito de area. Entón, dixen, quero investigar. En que? Curar enfermedades. En esa época había surdido a terapia xénica, curar enfermedades pola modificación dos xenes. Entón, pregúnteme isto, que teño que facer para poder chegar a isto, e creo que foi o meu pai que dixo, pois está a bioloxía, e dixo, pois ben, entón, dende aí, enfoqueime xa a ciencia, e así é como entrei en bioloxía. Xa o tiña claro, sabía que quería investigar, o primeiro foi a idea de investigar, e despois dixe, bueno, pero ao investigar, que teño que facer? E Nuria, como acaba tamén adicada a bioloxía? Como acaba en bioloxía? Bueno, é un gusto vervos a todos e ver o reemplazo que imos ter, que, bueno, tendes aí toda a enerxía. Eu, aínda que pareza que non, pois hai moitos anos que estaba aí sentada onde vos, e o mellor non nos daban tantas pistas, no, para o que era o futuro. Eu, máis que ter claro que quería ser bióloga, o que tiven claro desde moi pequena era que quería ser profesora. Non sabía de que nivel, pero dende logo que quería dedicarme á docencia, o tiña clarísimo, era unha vocación moi grande, xogaba a ser profesora coas bonecas e gustábame moito. Gustoume moito despois a natureza, gustábame moito a bichería, probablemente por, bueno, tiña exemplos en casa de irmáns que lles gustaban moitos bichos e, bueno, que eran maiores que a min e me gustaban. Pero empezaron a gustarme a medida que fun estudiando, empezaron a gustarme moito as plantas, chamame moitísimo o proceso da fotosíntese, un pouco foi iso que me levou a estudiar bioloxía e a especializarme máis tarde, que había especialidades entón, nunha especialidade de bioloxía vegetal. Mais ou menos foi así o meu camiño. Hola a todos. Pues en mi caso, bueno, yo estudié bachiller aquí, en este instituto, en la rama de ciencias concretamente, y a mí lo que realmente me gustaba era la naturaleza, pero sobre todo los animales. Entonces mi intención era dedicarme a la veterinaria. Pero ¿qué pasó? Pues la nota de corte no me dio cuando acabé selectividad. Y entonces, antiguamente, que yo creo que a día de hoy también se puede, mi intención era, bueno, mi segunda opción era biología, entonces entré en biología y luego quería hacer un puente a veterinaria. Pero estudiando biología me gustó mucho la parte de la naturaleza, me gustó mucho la ciencia y también tuvimos una asignatura que yo creo que era técnicas en inmunología, que había que diseccionar un ratón y la verdad la experiencia no me gustó nada y entonces pues yo creo que ese fue
input que me hizo que no me quería dedicar tanto a la veterinaria, sino enfocarme más a la parte de la naturaleza. Y acabé la carrera de biología. Eso é como nacen as vocacións de Nuria Pedrol, de Carolina González e de María Pardo, un pouquiño. Da vocación pasamos un pouco á formación, ¿no? Porque moitos destes rapaces tamén en bacharelato, pues moitos deles serán universitarios e adicados ao tema das ciencias tamén poden ver aí como é formarse, ¿no? Vos agora pertencedes ao grupo de investigación de agrobioloxía ambiental da Universidade de Vigo centrado na calidade de solos e plantas, tedes un equipo de investigación que é dos bioherbicidas, que despois falaremos desa investigación que presentaba, ¿no? Que vides de patentar pues, ese herbicida baseado un pouco na natureza e nas plantas, pero nese camiño de ser universitario hai que facer unha tese doutoral, sobre todo se queres ser investigador, e quizáis pues, podades dicir a estes alumnos en que consistiron, ¿no? Carolina. Pois, bueno, antes, partindo de antes de que eu entraba en bioloxía querendo investigar en xenética, ao longo da carreira fui modificando, non? Entón, pasou de inmunoloxía tamén, as vacunas, os anticorpos monoclonais, pero chegou o último ano da carreira e conocín a ela. Era unha profesora mía dunha asignatura justamente na iniciación e investigación. Entón, ao final, eu elexín a ela, non elexín o tema. Este, por exemplo, é un consello que sempre lle damos aos alumnos que están acabando a carreira ou o máster e dicen que non se investigar en este lado, non sempre dicimos elixe o teu director ou directora de tese, máis que o tema en sí, porque tanto por experiencia propia positiva como por experiencia negativa de outros compañeiros, non só da universidade, da nosa universidade, sino tamén do resto de España, por conocidos, por ter unha mala relación. Ao final, na investigación estáis moito tempo, moitas horas, é duro tamén, entón non son o cambian de tema, senón que abandonan a investigación. Entón, é moi importante, é unha elección moi importante en que vas a investigar, pero é máis con quen vais a investigar. Entón, elexín a ela, a túa profe, ¿no? A miña profe, e claro, despois o tema encantoume. Entón, empecé a facer a tese doctoral. No meu caso, tiven a enorme sorte de ter unha beca predoutoral do Ministerio, en unha das mellores de España, que son 4 anos, que se chama FPU, Formación do Profesorado Universitario, e con iso empecé e aí ata agora. E entendo que o mudar un pouco a temática, porque a escolles a Nuria, digamos que a xenómica, non? E a xenética deixache máis de lado e cambiache totalmente? Sí, totalmente, E cara onde enfocache logo a tese? A miña tese en concreto foi é como o inicio desta investigación longa a que rematou a día de hoxe coa patente, no? E que a miña tese é co eucalipto. Eu provei o eucalipto incorporado ao solo como para controlar as malas ervas. Empezamos por aí e despois seguiu María. Que se sumou un pouco a ese camiño que ti iniciaras. Bueno, sí. Xunto con Nuria, non? No, Nuria obviamente é a base, a cabeza pensante. Bueno, o da cabeza pensante xa fun máis, non? O que pasa é que isto é moi contagioso. Entón, cando un ten un equipo, por seguir o que dicía Carol, non é só atopar a persoa que che dirixe a tese, senón que o teu director de tese, de algún xeito, empatiza moito co doctorando. En este caso é así. Nos as tres facemos un equipo que é como un puzzle. As debilidades e as fortalezas de unhas cúrense coas debilidades e fortalezas de outras, non? É como se fose un taburete de 3 patas, funcionamos moi ben así, a verdade. Por empezar un pouco o que foi a idea, no, da tese doctoral de Carol e despois a de María, bueno, teño que dicir que eu fixen a tese de doutoramento na Universidade de Vigo e aprendí moitísimo de fisioloxía vegetal.
foi unha tese marcada pola ecofisioloxía vegetal, non? Da distribución das especies e de por que cada especie estaba nun sitio e non en outro. Non? Despois, o meu camiño levoume a un postdoc a un centro de investigación agraria en Asturias, no Serida, no que estiven casi 6 anos e aprendín moitísimo de agricultura, moitísimo. Enamoreime da maquinaria agrícola, enamoreime da rotación de cultivos, enamoreime dos cultivos en sí, empecé a focalizarme no control de malas ervas. Desas ervas que non son tan malas, podemos chamar que son arbenses, pero que se están demasiado abundantes, pois fan que o cultivo non tire adiante ou non produza a colleita. Entón, hai que controlalas sí ou sí, porque tendes que pensar que o sistema agrícola está moi modificado pola man do home e o que primeiro que facemos é deixar un solo agrícola completamente desnudo. É un caldo de cultivo para que germinen todas as plantas que están na natureza e que por tener ese espacio de repente, pois van a proliferar moitísimo e de aí que as chamamos malas ervas, simplemente porque están onde a nos non nos gusta que estén. Vale, entón unha das maneiras que aprendín neste centro de investigación para controlar as malas ervas foi o uso do abonos verdes dentro das rotacións. Un abono verde é un cultivo que se planta para despois, cando está en flor, cortalo, picalo e incorporarlo ao solo. Se este abono verde que dá moitísima, por eso se chama abono verde, dá moitísima fertilidade ao solo, inda por riba ten sustancias naturais que impiden a germinación e o crecemento das malas ervas, chamanse abonos verdes alelopáticos. Alelopático quere dicir unha planta que é capaz de producir sustancias que, cando as libera ao medio, controlan o crecemento de outras. Podes estender a microorganismos e outros escenarios, pero falando de plantas é así. Entón, manexando ben estas plantas, estes abonos verdes alelopáticos, é posible que na rotación se controlen moi ben as malas ervas. A nosa idea, antes de empezar a tese de Carol, foi, porque as ideas a veces veñen así, e se hai tanta biomasa de especies alelopáticas disponibles no entorno, por que en lugar de plantar un cultivo que ocupa espazo e tempo na folla de cultivos, por que non usamos ese material que xa está aí para incorporarlo ao solo e producir ese control de malas ervas? E o primeiro que nos chamou a atención foi a cantidade de biomasa que sobraba das plantacións de eucalipto. Esas plantacións de eucalipto que están aí para producir pasta de papel que todos usamos, nos tisús, nos pañuelos, nos panos da nariz, no papel de rollo de cocina, nos folios, todo o papel está en todas partes, usamos todos. Pero non se usan as follas, non? Por exemplo. Non se usan as follas. Se queredes despois, preguntas, porque o eucalipto, que pasa co eucalipto en Galicia, eso está ben, pero non nos compete moito agora. Entón, úsase todo, incluso para facer palés, incluso para biomasa para queimar, pero o que non se usa son as follas verdes do eucalipto e as ramas finas. Entón, como se produce tantísima cantidade e o eucalipto é unha especie alelopática que se coñece, que fastidia as outras plantas e que non crece nada baixo dela, dixemos, moi ben, pois imos utilizar esta biomasa na tese de Carolina, imos a coñecela moi ben, analizala moi ben e saber como funciona se a utilizamos como abono verde para o control de malas ervas. Vale. Entón, eso foi o comenzo. Aprendemos moito de como se liberaban os compostos no solo, de como da duración que tiñan, de como era esa evolución do material alelopático que botaba compostos solubles en auga, que é unha das cousas que hai no solo, xa o sabedes, e que outro medio hai no solo non que se podan disolver cousas. Pois nun solo ben aireado, hai aire. Entón, aí se liberan os compostos volátiles orgánicos, que tamén son aleloquímicos que están presentes nestes materiais que poden servir para controlar malas ervas. Estamos falando todo de moléculas naturais que se producen naturalmente nos tecidos destas plantas. Vale, entón chegou María. Sí, bueno, llegué yo
Y después de hacer el máster, bueno, era un máster enfocado en medio ambiente, ecosistemas terrestres. Mi tesis doctoral seguía la línea de investigación que tenía Nuria, porque yo la conocí. Bueno, a mí Nuria no me dio clase directamente, pero sí que me la recomendaron por lo buena profesora que es. Al final Entonces, vuelves todo al mismo. bueno, fui a su despacho, la visité, me comentó un poco la línea de investigación en la que trabajaba, me gustó y hice mi trabajo fin de máster, que mi trabajo fin de máster, bueno, no estaba enfocado directamente sobre el herbicida, por así decirlo, sino era un poco cómo el matorral controlaba una especie invasora que era el Ailanthus altissima. No sé si lo conocéis. Bueno, Árbore do ceo. pues sí. Y bueno, y a partir de ahí acabé el trabajo fin de máster. Ahí fue cuando despertó mi entusiasmo por la investigación, no antes, sinceramente. Y entonces comencé mi tesis doctoral, que estaba enfocada a que observamos que ese matorral sí que controlaba la invasión de esta especie arbórea, Ailanthus altissima, y entonces fue un poco porque, o sea, pensamos que si controla esta especie que está invadiendo nuestro ecosistema, y realmente cómo afecta a las malas hierbas. Y entonces, siguiendo un poco la línea de investigación de Nuria, probamos con el matorral, que es la retama y la xesta, que supongo que lo conocéis todos. O toxo é a sexta. Sí, o toxo e a xesta, sí. Coa vantaxe, ademais, para ti de que non había que diseccionar ratos, nin nada, No, ¿no? pero Todo- bueno, todo trabajar con el plantas tojo y tal. no es fácil. Bueno, sí, é verdad, é verdad. É También verdad. te digo, Sí, a verdade é que traballar coas plantas son seres vivos, non entenden de fines de semana, Xa. pero non gritan, non sangran. É outra cousa, a Sí. verdade. E ademais, moita xente, como hobby, ten a xardinería, a horta, moitas veces veo e penso, eu fago iso, ese é o meu traballo. Entón tamén é moi satisfactorio. Entón, un pouco, aquí sodes todos moi listos porque estudades ciencias e elas son investigadoras e tamén, pero non. Entonces, vamos a poñer por caso un exemplo práctico, ¿no? Poñamos pues, un terreo a cultivar, ¿no? Espido, como dicía un pouco Nuria, de base, e entón vos empregades, digamos, pues esas follas de eucalipto, ese toxo e esa xesta, non? Digamos, eses tres ingredientes para previo cultivo botalo, ¿no? Como si fora un abono natural, e ao mesmo tempo dades vos conta por esa aleopatía, ¿no? Que é esa conxunción, alelopatía, por esa conxunción das plantas entre sí, que teñen ese beneficio de evitar o medramento de malas ervas, ¿no? E funciona basicamente porque cando se vai biodegradando ese material, no aire da terra vai soltando No pois aire. eses gases ou ese tal que provoca, non? Destes vos conta de que Exacto. Sí. era un... E se disolven pues, compostos solubles tamén na auga do solo. Claro, y hay también que matizar que no fue llegar y directamente hacer los ensayos de campo, sino esto viene previamente a mucho trabajo de laboratorio. Claro. Claro. Moito in vitro, moito traballo tamén de invernadoiro antes de pasalo ao campo. Ten moitas etapas e moitos análisis químicos, moitísimos análisis químicos de todos estes compostos que teñen estas especies, saber incluso como funciona cada un ou alo menos as misturas de distintos compostos dentro das plantas in vitro, no invernadoiro e finalmente no campo. Claro, porque entendo que, bueno, ti no eucalipto, xa como empezaches por aí, xa fuches vendo esas propiedades contra as malas ervas, pero depois houve un proceso de conxunción dos outros dous ingredientes e de facer as probas de que efectivamente aumentaba a efectividade cando sumabas un ingrediente máis, non? Claro, sí. Disto pode falar da unión de distintos ingredientes, pero non só dos ingredientes, sino tamén dos compostos. María Claro, pode porque falar moi ben. bueno, en mi tesis doctoral sí que es verdad que vimos el efecto herbicida que podía tener el matorral, tanto la retama como el tojo, pero sí que observamos que cada uno de estos dos especies, sus compuestos, cuando se juntaban, no se sumaba el efecto, sino que cantidades ínfimas de esos compuestos multiplicaban ese efecto. Y entonces eso sí que nos despertó, que es lo que se llaman las sinergias, sí que nos despertó de pensar si realmente estas dos especies autóctonas de Galicia, cuando las juntamos, multiplican ese efecto a unas concentraciones tan ínfimas, ¿por qué no también aprovechamos con la tesis de Carol el eucalipto, que es tan fitotóxico,
y ver realmente qué pasa. Y entonces ahí fue cuando empezamos a juntar materiales. Claro, empezamos probando, vale, probamos que é o que máis temos aquí, a maior disponibilidade, o eucalipto. Entón, vamos a probar distintas proporcións, máis eucalipto, era como recetas, vais cociñando, ¿no? Un pouco desto, un pouco doutro, non sei que, e vendo os efectos como cal era a mezcla óptima para controlar as malas ervas. Sí. Entón, a raíz de eso, de ver, o primeiro era o material vegetal, ibas ao monte, nos facemos todo, o monte, cortamos o eucalipto, o trituramos, o incorporamos o solo, e despois foi un pouco, a ver, vale, agora para xuntar isto, pero como, porque claro, retos da ciencia que como lle podemos facilitar ao agricultor todo isto. Entón, é cando se nos ocurriu, pues, como podemos aplicalo o solo, como o agricultor se pode almacenar, transportar, e finalmente o agricultor o pode aplicar o solo, é cando pensamos na forma que resulta este produto ahora que patentamos, que gracias ao formato pellet, que agora os pellets que están nas tufas, pues igual, o mesmo, o Son como unhas pastilliñas, ¿no?, que se botan directamente na terra, que están comprimidos aí todos os ingredientes. Claro, o sea, as especies as comprimimos, entón, claro, ten menos volumen, mellor transporte, mellor aplicabilidade do solo. E agora empezamos a entender tamén por que teñe máis duración a aplicación de pellets que non a aplicación do material sen pelletizar. Pois a liberación dos compostos é moito máis lenta e tal, e por aí estamos levando a investigación actual bastante. Como é o funcionamento real dentro do solo. Bueno, tamén dentro desas mezclas desas misturas que fomos facendo, atopamos tamén polo camiño unha amiga nova que foi o mastranzo, que a silvestre, que tiña unhas propiedades alelopáticas brutales que resultaba moi fitotóxica. Entón, foi unha especie que non só porque era incluso demasiado fitotóxica, a pusemos nunhas das formulacións do composto en moi pequeniña cantidade para que liberara os seus compostos, algunos que son claramente que inspiraron outros herbicidas de síntesis, non? Pero que o ten esta planta, o mastranzo, o pusemos en moi poca cantidade, non só pola súa fitotoxicidade tan alta, senón tamén porque hai moita menos na natureza, non? Aunque sexa unha planta bastante abundante e que enseguida invade cualquier espacio vacío, pois a biomasa non se pode comparar a do toso, a sesta e a do eucalipto. Entón, nas formulacións vai en cantidades moi pequenas ou non vai. As formulacións varían moito. Bueno, unha vez que tivemos esta idea de densificar toda esa biomasa e convertila en pellets, empezaron os ensaios cos pellets. De novo, dende o in vitro no laboratorio, pasando polo invernadoiro e ata o campo. E cando soubemos que funcionaba, foi cando empezamos a mover a posibilidade de patentalo. Vale, facer unha patente ten un hándicap importante, aínda que entre as tres vamos a comentar un pouco os pasos, que dende que se che ocurre a idea hasta que tes o produto e o queres patentar porque xa sabes que funciona, durante todo ese tempo non podes publicar absolutamente nada, porque o primeiro exame que che fai os evaluadores das patentes, os avaliadores, é se ten novidade. Se é a primeira vez que se fai iso, se non existe nada na bibliografía parecido, se a ninguén se lle ocurriu antes, ten que cumplir unha serie de requisitos que, se ti vas publicando polo camiño, pois matas a novidade ti mesmo. Entón, claro, é un período onde non podes producir científicamente e a verdade é que é bastante sacrificado. Vale. Sobre todo cando somos pouca xente e non temos moitas liñas de traballo. Temos que parar casi todo o noso traballo esperando a que aproben a patente ata que poidamos publicar. Entón, bueno, é un proceso bastante longo.
Se queredes aportar algo máis, que existe patentar un... Bueno, son unhas Sí, preguntas. no, podemos tirar por aí. Recordo os alumnos e as alumnas hoxe do IES Santo Mede Freixeiro de Vigo que se queren levantar a man, preguntar calquera cousa, poden facelo con estas 3 investigadoras da Universidade de Vigo, expertas en bioherbicidas. Pero, falando da patente tamén, no? Pero unha cousa que creo que é importante é que vos lograstes, digamos, esa finalidade, non? Que era dar con un herbicida casi tan eficaz ou tan eficaz como os de síntese química. E a maiores tamén hai pois outras cousas colindantes que resultan beneficiosas, como esta economía circular de utilizar uns refugallos das talas que non se utilizaban, no? Que eso tamén é importante, e de darlle valor a unha especie que ten moi mala sona, porque é certo, bueno, que é fundamental o eucalipto, pois para o que dicíamos, no? A produción industrial, os papeles, o papel higiénico, etcétera, etcétera. Os humanos precisámolo e usámolo, pero sí que é certo que un cultivo extensivo pode ser pirófilo, non beneficia tamén o cultivo dos eucaliptos ao sol, o chan, e, sin embargo, vos, gracias a esta reutilización de eucalipto, descubristes unha vantaxe que ata ahora tamén permanecía un pouco descoñecida, non? Supoño que eso tamén é un efecto secundario, pero moi beneficioso, que ás veces a investigación tamén trae, non? Claro, a ver, con esta idea que tivemos, queremos deixar claro que en ningún momento abogamos ni a nosa idea é impulsar o cultivo de eucalipto, non. Isto saiu porque o eucalipto está, pois xa que está, vamos a aproveitalo. Entón, xusto como dicías, ¿no? Estos restos que non se usaban, pois facer algo con eles. Por eso saiu así. E xa falando un pouco da patente ou da vertente máis industrial do produto, non? Porque é certo que dentro da vosa investigación chegades á conclusión pois que eses pellets, esas pastilliñas, non? Pois as mesmas que as de madeira, que hai moitas estufas, de ese formato parecido, era moi beneficioso, incluso mellor nas probas de traballo de campo, pois cos agricultores dicían, jolín, pero isto é guai, ¿no? Quero dicir, funciona e é práctico e é útil, e, sin embargo, dicíades que, claro, hai un proceso no que non podedes publicar nada esperando esa ansiada patente. Canto tardades nesa longa espera e como recibides un pouco a noticia de ter unha patente? Porque eu penso en inventores ou en patentes e vexo a xente en mansións e con coches deportivos descapotables e o mellor, vos entendo que sodes namoradas da investigación e seguides na Universidade de Vigo, pero bueno, para que nos contedes un pouco iso, ¿no? Que como foi esa... Hay que partir de la base que si te quieres hacer millonario o millonaria, la ciencia no, en general no ayuda, ¿eh? A non ser que fagas no hormiguero, que mellor aí hai un pouco máis de carto, pero... No, pero quero dicir que, bueno, que incluso industrialmente, no? Que é ás veces o que se lle pide unha patente, o sea, que esa traslación á sociedade ou ao usuario final sexa útil, vos tiñadela e tédela, no? Nesa patente. Entonces, como ese momento de que vos digan, pois aprobamos esta patente, porque é un fito para unhas investigadoras? Satisfacción total, porque ao final eu penso que a idea, ¿no? Esa idea que eu tiña con 14 anos de quero aportar algo á sociedade, pois pode chegar, ves que chega máis preto coa patente, porque non se queda nunha publicación científica e aí se perde. A verdade é que coa patente xa é como, o ves como algo máis aplicable, que realmente lle chegue á sociedade. Entón, pois, é satisfacción que ao final para que a ciencia un pouco, non? É dar de volta pois, esa inversión pública que se fai nos investigadores das entidades públicas de investigación, a universidade e os organismos públicos de investigación, e que eses cartos que gañamos a base de méritos, por certo, os proxectos de investigación que financia o Estado, a Unión Europea ou a propia universidade ás veces ou a comunidade autónoma, cheguen de volta aos usuarios, o sea, que os agricultores saian beneficiados. O que pasa é que o proceso tamén, ese proceso en blanco, dende que ti propós unha patente ata que pasa un examen exhaustivo, ata que se explora a novidade, a aplicabilidade industrial e a actividade inventiva, que de verdade sexa algo novo, mentras pasa todo isto, estamos falando o mellor de 2 anos. Vale. 2 anos en que ti tes unha patente, vale. En ese momento en que che conceden a patente, que a verdade é un hito, a verdade cando che comunican que tes a patente é como
que sí, que a propietaria desa patente, precisamente polo que vos dicía de traballar nun centro público, obviamente é a propiedade da Universidade de Vigo, pero a autoría é das 3 persoas que estamos aquí, non? Por certo, 3 mulleres, que é unha cousa bastante pouco habitual nas patentes. Bueno, unha vez que tes iso, claro, surde a necesidade do seguinte paso, vale? Ahora que está aí na oficiña de patentes e marcas, que está aí pendurada, ahora quero que o meu produto chegue á sociedade. Exacto, cando vai a un almacén agrícola, poder escoller o voso poder produto. escoller o noso produto. Que pasa? Que para iso primeiro hai que facer unha serie de ensaios oficiais para poder certificar o produto como fitosanitario. Vale, que poda comercializarse. E despois precisas un estudo de mercado, que normalmente é moi caro e moi longo. Entón, nós o que buscamos e o que estamos agora por ese camiño é buscar fondos para poder facer estas 2 pezas que son imprescindibles para que o noso produto chegue ao agricultor, pero tamén, ao mesmo tempo, buscar unha empresa, se pode ser que teña un compromiso de I+D coa sostenibilidade, vale? Aínda que sexa unha empresa de fitosanitarios, que teña ese compromiso, no? Bueno, con a Europa Verde, que sepa o que saiba o que ten que facer para non facer dano ao ambiente e mellorar o noso entorno, non? Buscar unha empresa que quera explotar este produto, que quera producir a gran escala. Porque todo o produto que saiu para os nosos ensaios ata agora se fixo nunha planta piloto, que procedeu dun proxecto que tivemos de proba de concepto con fondos Next Generation, no que fixemos unha planta piloto non que podíamos producir estes pellets bioherbicidas a moi pequena escala. Pero claro, temos que buscar a alguén que monte unha planta peletizadora, algo que é moi sinxelo, a verdade, pero que tes que buscar quen o faga. E logo facer a conexión entre as comunidades de montes, os produtores de eucalipto, digamos, os coidadores do monte, o que limpan a sesta e producen esa biomasa que nos necesitamos, que se poñan en contacto coa empresa que faría os pellets. Isto é tremendamente complicado, pero estamos dando os nosos pasos para que poder conseguilo, no? Que de verdade unha empresa se poña a traballar e faga este produto e chegue de verdade ao agricultor. Claro, un pouco ligado a todo isto que dicides, non? Que tedes un produto efectivo, que buscades agora o seguinte paso, non? Iso lévame un pouco a presenza un pouco de produtos químicos que estamos habituados a eles e que parece sempre que nos custa pasarnos o natural, aínda que sexa igual de efectivo ou incluso máis efectivo, non? Hai como unha comodidade e que o mellor non se pensa nas consecuencias do químico, porque xa é o que coñecemos e hai como unha parte de, bueno, si é natural, igual non funciona tan ben, como unha desconfianza previa. E sodes os investigadores os que tedes que esforzarvos moitas veces en este longo camiño que fixestes en dicir, no, mira, que o eucalipto, o toxo e a xesta, así combinados con esta porcentaxe, con estes pellets, funcionan, non? Quero dicir que ese chamamento que fas ti de buscar a unha empresa xa sería unha empresa responsable dende o punto e hora en que opta por intentar comercializar iso, non? E, digamos, abrir un pouco de mercado e quizáis así deixar o que estamos acostumados. Si é verdade que o agricultor convencional obviamente tira do fácil, non? Un pouco de evitar facer unha rotación de cultivos, que é o primeiro paso para controlar o banco de sementes de malas ervas que hai no chan, no solo agrícola, de facer este tipo de... Bueno, normalmente a agricultura convencional fai pois cultivos recurrentes, sempre o mesmo, pouca rotación, non deixa descansar o solo, non fai barbecho, bueno, moitas cousas que se deberían facer aínda que non teñas os herbicidas naturais que nosotros promovemos, ¿no? Que nos promovemos. Que ocurre? Que
tres ideas diferentes. Os herbicidas sintéticos, os que se producen herbicidas químicos, normalmente están compostos por unha molécula ou dúas, vale? Son produtos que, curiosamente, moitas veces están inspirados en moléculas naturais das plantas, vale? Por aí xa temos unha pista de que non é tan diferente. Que pasa? Que o noso produto non ten unha nin dúas moléculas a unha concentración alta. Ten, e non me vou pasar, ten centos de moléculas a baixísimas concentracións que actúan todas xuntas por sinerxias, como vos dixo María. Entón, o concepto de este bioherbicida é diferente, non quere decir que non teña química, o que ten é química natural, e as proporcións naturais que hai nas plantas. Esa é a diferencia. Ademais, que ocorre? Que un herbicida de síntesis que ten esas dúas moléculas que van fastidiar, por exemplo, a fotosíntese ou unha ruta metabólica das malas herbas que ten que controlar, aplícase todo á vez. De repente, potoplov, unha aplicación en unha cantidade grande, a veces se usa mal, demasiado grande, vale? Non dentro da dosificación indicada, e que actúa de vez sobre as sementes, o mellor que están germinando nese momento. O noso herbicida aplícase solo e vai liberándose a esas pequenísimas cantidades moi lentamente, tanto pola vía dos poros do solo, que vai liberando os volátiles, como pola auga do solo, que vai liberando os compostos solubles, e vai controlando a germinación das sementes e das que germinan tamén controla o crecemento temperán. Esa radiculilla, esa parte aérea que sae, pois sae peor. Entón, asegura a baixa supervivencia do banco de sementes do solo. Entón, o campo vai cada vez que aplicas o herbicida tendo menos e menos banco de sementes de malas herbas, aínda que o noso herbicida non pretende eliminar esas malas herbas, vale? Por qué? Porque as malas herbas que están, chamamos ya así porque molestan onde están, se están en pequenas cantidades, en cantidades manesables, son moi beneficiosas tanto para o solo como para os polinizadores, como para a defensa dos cultivos, e non se pretendemos con nosos produtos eliminalas de todo, como fai a agricultura convencional. Vale. Claro, porque digamos ese amplio espectro, non? Quizáis dos químicos tradicionales a longo prazo non son moi beneficiosos nin para a fauna, nin porque escorrentan a auga e poden acabar nos ríos. As capas digamos freáticas, sí. É un problema realmente de mal uso. O exemplo que tendes, aínda que non ten nada que ver con o noso bioherbicida, o glifosato, que coñecemos todo, e que é tan polémico, é un exemplo de un herbicida que pode que teña os días contados, pero que realmente fixo tanto dano á natureza e aos usuarios e ten ese, digamos, mal cartel justificado polos problemas de saúde e contaminación das augas, realmente porque utilizouse mal. Utilícese máis cantidade de vida, máis ocasións das debidas, en dosis demasiado altas, con operarios que non vestían a indumentaria de protección, os OPIs necesarios para botalo, ¿no? para repartir o glifosato polo campo, e tamén porque contamina os campos veciños, os riachuelos, os regatos ou as capas freáticas. Por moitos motivos, non? Vai ser un dos herbicidas que seguramente desaparecerán do mercado co tempo, pero xa desapareceron moitos. E a verdade é que xa desapareceron moitos herbicidas de preemerxencia, digamos dos que traballan sobre as sementes, que son como o noso. Hai máis herbicidas que son o que se chama de posemerxencia, que matan a planta, a mala herba, cando xa é grande, non? Como é o caso do glifosato e de outros herbicidas. Un dos problemas dos herbicidas de síntesis máis gordos que temos agora é as resistencias. Levamos tanto tempo botando os mesmos herbicidas cos mesmos modos de acción, as mesmas materias activas,
das que o mellor hai 15 ou 20 diferentes, que as malas herbas se fixeron resistentes, vale? Igual que a base de tomar antibióticos, cando non os necesitamos, facemos bacterias resistentes, pois coas malas herbas pasa exactamente o mesmo. Que ocorre? Que hai moitos herbicidas que xa non sirven, non controlan as poboacións de malas herbas porque xeraron resistencias. Resistencias cambiando o lugar onde actuaba o herbicida, vale? Mutan xenéticamente, entón o herbicida xa non lles fai nada. Entón, hai que buscar novos modos de controlar as malas herbas, tamén que sexan modos amigables co medio ambiente e pasando sobre todo pola naturaleza, que sexan inspirados na natureza. Entón, iso é o que nos ofrecemos con esta patente. Pois sí que era boa profesora, tiña razón, que se explica bastante. Moitas gracias. E que deu detalles moi interesantes. Penso que espero que o entenderades e senón preguntas, vale? Claro, levantade a man si queredes, hoxe estamos no IES Santomé de Freixeiro en Vigo, aquí en plena Gran Vía, se algún alumno ou alumna quere levantar a man, ten algunha dúbida, vexo que pode haber ganas por aí detrás de preguntar, no? No, seguro? Fixéstelo moi ben, entón, explicástelo tamén que non hai ningunha dúbida. O que sí que quería xa un pouco, de cara ao final, non? E sobre todo poñendo en valor as futuras investigadoras ou investigadores que poden sair daqui, é que explicarades que é unha carreira dura, que é unha carreira larga, que neste caso voso sí que acabou ben e felizmente porque acaba nun produto, pero que a investigación moitas veces é abrir liñas de investigación que o mellor non acaban en nada. Vos agora tivestes este éxito, digamos, e acabou nunha patente, pero que en todo caso temos que ser conscientes que con patentes como as vosas e erros o mellor que cometeredes no futuro, non erros, sino simplemente liñas de investigación que por aí non eran e entón ábrense outras, que non todo é un resultado final e que para ter pequenas grandes patentes como a vosa, por explicarme de algún xeito, fai falta financiación, ¿no? Dicíame Carolina que durante 4 anos tuvo acceso a unha beca e gracias a esa beca hoxe temos este produto que pode ser comercializado, ¿no? Eu supoño que agora estades un pouco orfas, entre comillas, o mellor de proxecto, ¿no? Porque chegastes a este, ou non? Entón aí vou, ¿no? A como vos financiades e que estades facendo agora mesmo. Vale. Bueno, dende hai unos anos, dende o 2017, que foi cando empezamos empezou Nuria con outra investigadora da universidade a pedir proxectos de investigación, entón tivemos a sorte de poder ir encadenando un proxecto tras outro. Con esos proxectos, María máis eu, cando xa terminamos as teses doutorais, pois fomos contratadas. E a día de hoxe estamos cun proxecto e estamos contratadas a cargo dese proxecto. Isto que quere dicir? Que temos a sorte de poder seguir na universidade facendo o que nos gusta, pero nas dúas non temos unha estabilidade laboral. Sino que está ligada Sí, dependemos de que nos den proxectos. E claro, isto, pois, obviamente... Pois que vos dean proxectos porque está claro que saben facer as cousas. Sí, ou a oportunidade de poder optar a unha praza na universidade. Pois... a oportunidade ven de seguir traballando. Se non tes os cartos para seguir traballando, a oportunidade non ven, porque tes que justificar os méritos para conseguir cartos para seguir investigando e para seguir contratando a estas dúas ollas que eu teño para que podamos seguir as tres traballando xuntas. Pero sí é verdade que no tema de financiación é moi importante a xente que tes ao redor. Eu, por exemplo, o primeiro proxecto este do que falaba Carolina, fun quen de conseguilo co apoio dunha compañeira, Emma Fernández Covelo, da Folosía. O seguinte, gracias ao acompañamento de xente de outros campus, por exemplo, de Carlos Souto do campus de Pontevedra e de Eugenio López Periago, que tamén forma parte do noso equipo, do campus de Ourense. E agora, neste proxecto que temos agora Vicente, acompáñanos investigadores e investigadoras prácticamente de toda España. De Madrid principalmente,
esta nos axudan a ver os efectos deste bioherbicida non só no solo, nos microorganismos do solo, para ver que non ten efectos secundarios. Outra chamase Mariela Navas, e está na Complutense. Temos outra compañeira no Centro de Investigacións Forestais de Lourizán, que se chama Noela Carrera, e que estuda a mesofauna, é dicir, os bichiños que hai no solo, e véndose o noso bioherbicida os respecta, ou se son sensibles a él. Tamén con un botánico, que é Pepe Sánchez, do noso campus. Penso que se me olvida alguén. No. Non, bueno, traballamos bastante codo con codo tamén buscando novas formas de tratar os datos e de facer nova estadística con Esther Barreal, que é compañera nosa de área, e con Tomás Arteta, que tamén é un doutor que traballa con ela. Entón penso que non me olvido de ninguén, das pezas fundamentais, porque iso sí que é importante. Traballar en conxunto e traballar en interdisciplinariedade, que é unha palabra moi difícil de decir, pero que a única maneira de que os proxectos saian adiante é que a ciencia avance, vale? Non hai coñecemento se non hai colaboración entre disciplinas. E penso que neste caso tivemos moita sorte non só de encontrar esas disciplinas, senón de encontrar dentro desas disciplinas unha xente maravillosa que foi capaz de unirse a nós neste proxecto. Pois agradecemos moito este exemplo de investigación coral. Foi unha das entrevistas máis multitudinarias que tivemos, porque tres son multitude, pero gustoume moito que Nuria se acordase un pouco de todas esas figuras relevantes nesta investigación, que a mensaxe está dada. Hai un herbicida natural feito aquí, liderado por estas tres investigadoras da Universidade de Vigo, que moitas e moitos gustaríanos ver nos liñais dos almacéns agrícolas como alternativa aos tradicionais por todas estas vantaxes que dixestes. Así que Nuria Pedrol, Carolina González e María Pardo, un aplauso, por favor. Bueno, se me permites, sí. Nada, quería tamén, xa que estamos en agradecementos, agradecer moito a acollida que nos deu a este equipo que nos deu a Sociedade Española de Malherboloxía, que se dedica precisamente a aglutinar a todos os investigadores de España que traballan no control de malas herbas, de especies arbenses en agricultura, que son unha gran familia que nos acolleu con moitísimo cariño, e tanto foi o cariño que agora son eu a presidenta desa asociación. Entón, agradecer moitísimo a todos esos compañeiros que tamén sempre nos brindan materiais, solos, sementes, ideas, colaboracións, mándanos os seus doctorandos para que traballen con nós, a toda a xente da Sociedade Española de Malherboloxía e tamén a unha rede de investigación que temos en España que se chama Palmernet, que traballamos tamén no ámbito da malherboloxía. Darlle gracias a todos eles. Pois Nuria, María, Carolina, que sigades investigando, que sigades traendo estes produtos beneficiosos á sociedade, o galla veñan máis patentes, e senón que esta, canto antes, a podamos empregar. Moitísimas gracias por estar en De Cero a Cen. Gracias a vos. E a todos os que seguides o programa De Cero a Cen, imos seguir percorrendo centros de secundaria este curso con máis ciencia, máis tecnoloxía e máis investigación. Moitas gracias.